non é unha caixa? Diu, que fas sentado nesa caixa? E diu, non é unha caixa. É un coche. un coche. Por que estás subido na caixa? E diu, non é unha caixa, Una montaña. unha montaña. Para que botas a caixa? E diu, Pagan un xa te dixen que non é unha caixa. El bombero. Sí. Diu, e agora, puxelles a caixa de vestido? E diu, isto non é unha caixa. É un traje de robot. Pero, aínda, estás ata volta coa caixa? Que non é unha caixa. Pot ser qualsevol cosa que tu t'imagines. Pirata. E logo, que é? Un coche. Pois é a miña, non é unha caixa. I s'ha acabat. Us ha agradat el conte? Sí. Bueno, L'ha gravat? Sí, clar. A veure. s'ha donat compte que una caixa és qualsevol cosa que es puguem imaginar. Això no és una caixa, sabeu què és? Un trosset de Galícia. Un trosset xicotet de Galícia. I tot això està fet en tot l'amor del món per a vosaltres. Val? Claro. Pues ja està.